Ben, a propia libraría esa en sí está atravesadísima polo tema de xénero, non? Unha librería especializada en feminismo, chamanlle librerías de mulleres, non? Ao redor de todo o mundo, haberá como unhas 50 ou así. Nos, bueno, preferimos decir que é feminista, non? Librería feminista, preferimos definirnos. É importante o que seleccionamos, non? Para ter na propia libraría, e tamén as dinámicas que suceden aquí, non? Todo isto está fundamentado polo tema de xénero. O fondo que temos é sempre fondo de autoras mulleres, pode ser ou de ficción, da narrativa, poesía, etc., ou de non ficción, temas de ensaio, que hai de todo tipo de temas de ensaio cruzados sempre con tema de xénero, non? Pois temos de todo, de economía, de saúde, de sexualidade, de historia, o sea, de todos os temas que nos podemos imaginar, non? Porque todos os temas se poden cruzar con temas de xénero e hai autoras en todos os temas, non? Logo temos tamén infantil e xuvenil, e todo sempre cuidamos moito que o fondo que temos este fundamentado con temas de xénero, non? Orientamos moito a xente que nos ven a pedir directamente, non? Que xa sabe que hai un filtro previo, pero tamén nos veñen a pedir, por exemplo, xente de centros educativos, de bibliotecas escolares, de bibliotecas públicas e tal, entón tamén é importante ese filtro que nos lle facemos a todas as cosas que temos aquí, non? E ao mesmo tempo tamén é un espazo, non? Decíamos antes que era educadora social e partíamos dun proxecto anterior que traballábamos temas de educación social sempre desde unha perspectiva feminista, e entón o que queremos, o sea, é trasladar este espazo, propoñelo como de intercambio ou de lugar onde suceden moitas cousas, non? Entón sempre hai presentacións de libros, pois temos presentacións casi cada semana, non? Agora, hubo o parón este da pandemia, pero normalmente temos cada semana. Entón, presentacións de libros, sobre todo de autoras galegas, non? Que sería como o noso forte, o noso tamén eixo un pouco diferencial, pero tamén hai outro tipo de actividades, non? Hai tamén, bueno, roldas de prensa, por exemplo, cando se chega o 8 de marzo, 25 de novembro e tal, hai xuntanzas de colectivos que nos lo piden, hai clubs de escrita, clubs de lectura, e todo que sucede aquí ten sempre a visión feminista. Logo tamén no noso que, o sea, na nosa dinámica cotidiana, pois tamén intentamos que se impregne todo iso, non? O sea, por exemplo, pois tentamos traballar sempre en rede, non? Para nós unha maneira feminista tamén de estar no mundo, non? Non é unha empresa que digas, pois é competitiva, con quen tiene que competir, con estes non quero, non, o sea, todo o contrario, non? É como hai que botar redes fora sempre e traballar en conxunto tanto con colectivos feministas como con outro tipo con outras librarías, con sectores de libro, con editoriais, etc., como con outros comercios, por exemplo, da Zona Bella, o sea, sempre buscamos esas conexións con outra xente para traballar. Ben, literatura feminista, penso que é a literatura que pon sobre a mesa a diferencia de poderes, non? E a explicita. Para decir, a ver, aquí vivimos nunha sociedade que hai unha diferencia de poderes entre mulleres e homes, e entón non podemos pasar por enriba de eso ou obvialo, porque se o obviamos, o que facemos é reproducilo, non? Entón é poñelo sobre a mesa e decir, pois pasa isto. Entón, eso se pode facer desde na poesía, na narrativa, a facelo en ensaio como xa abertamente, non? A ver, eu creo que a literatura feminista tense feito desde aí séculos, casi, non? O sea, hai autoras que algunhas que xa se recoñecían e outras que se están empezando a tirar delas e a decirnos que estaban aquí, non? Hai un borrado de autoras na historia, non? Entón é como esa recuperación, porque parece, non, es que hasta ahora non, sí que había, o que pasa que se lles foi eliminando, non, da historia, mesmo nalgúnas foi unha cousa como moi evidente, non, así moi descarada. Entón, penso que esa necesidade foi delas mesmas, de decir, necesito explicar, o sea, falar desto, explicar isto, contalo coas miñas palabras e desde a miña vivencia, non? Outra cousa é que socialmente se dixera, bueno, sí, non nos interesa este discurso, non? Entón, sí que nos últimos anos
está moito máis o foco posto sobre, e sí, que se publica moito máis, non? Literatura feminista que o que se viña publicando antes, non? Hai máis demanda social, eu tamén considero que traballo moito do feminismo e de, por exemplo, das novas ferramentas, non? Das redes sociais, de poder chegar directamente a quen emite os discursos, non? E non que este mediado por medios de comunicación, por el sistema educativo como estaba antes, non? Entón está todo moi desvirtuado e agora quen emite a mensaxe chega directamente, non? Es que era isto o feminismo, non era isto outro que nos estaban contando, non? Entón, creo que hai como que sí que hai unha eclosión, non? De xente que estaba querendo isto, que descubriu isto, e xente que está facendo tamén. Entón, sí que agora mesmo hai moita máis produción e moita máis publicación, pero realmente literatura feminista agora que ven habendo desde casi sempre. Decíamos que partíamos dun proxecto anterior, non? No que eu entrei no ano 2000, como educadora social experta en feminismo, entón traballábamos moito directamente con grupos, sobre todo grupos de mulleres e tal. Entón, no 2010, o sea, a libraría creouse no 11, non? Pois no 2010, 11, pois hubo, digamos que como crise interna do proxecto que tiñamos nós, non? E tamén a crise externa, unha crise económica moi forte. Entón, hubo un momento como que fiquei eu co proxecto e foi un pouco, hai que reinventarse, non? Hai que facer algo máis. Entón, eu coñecía outras librerías de mulleres e gustábame moito esa proposta, non? E pensaba tamén que podería facer falta en Compostela e tamén, bueno, en Galiza, porque tamén sería o noso ámbito máis de influencia. Entón, con a axuda de xente que tiña perto, pois botamos a andar a librería. Ben, pois o que vos decía antes do tema de conciliación, por exemplo, non? Que para min é básico e é o meu día a día, non? De ter, o sea, de ser nai de 2 fillas e ao mesmo tempo ter unha empresa, entón é unha empresa que é máis un comercio, entón ten uns horarios, entón aí sí que vexo, o sea, casi a miña máxima dificultade, non? De dedicarlle este tempo, pero tamén necesito dedicarlo pues, a outros espazos da miña vida, entón, bueno, é complicado. As autoras se teñen que enfrentar a moitos estereotipos de xénero, o sea, teñen xa desde o momento creativo, non? Pois que teñan ese espazo, ese tempo para elas mesmas, nos que se poidan crear, logo tamén no momento de mover a súa obra, non? De presentarlle a editoriais, como lla presentan, que contactos teñen previos, cales non teñen, que insistencia fan sobre as editoriais para que se lle acollan, logo que promoción se lle fai tamén a esas autoras, non? En comparación con outros libros de autores, como se tratan as súas novelas ou a súa poesía, nas críticas posteriores, quer dicir, en todo o proceso hai un montón de impedimentos. Sí. A ver, era un pouco o que vos decía antes, non? De, pois eso, ter o momento de facelo, o espazo de facelo, non? Que normalmente as mulleres, como nos cargamos con temas de cuidados, pois moitas veces non hai eses espazos físicos e tamén ese tempo físico para facelo, e económico, non? Porque tamén, bueno, a economía tamén é un factor diferencial, non? En temas de xénero, entón tamén hai que ter eso cuberto para poder escribir, porque escribir hai moi pouquiñas que se podan dedicar só a escribir, non? Logo, visibilidade normalmente é menor que a dos autores, homes, os contactos que se podan ter, as editoriais como reciben unha obra, como reciben outra, a crítica como recibe tamén, como se chega a xente lectora. Nas aulas si se recomendan máis, por exemplo, obras de autoras ou de autores, quer dizer, é como moi estructural, non? Bueno, quero pensar que sí que axuda, non? Pois por unha parte pola bibliografía que aportamos, non? Que é especializada, non? Hai algunha que sí que se comparte con outras librarías generalistas, pero hai outras que non, que é moi especializada, entón que a xente sí que pode vir a collela aquí. Polo que xenera tamén que haxa libros e que ti teñas libros pois, no escaparate ou que teñas dentro libros, non? Pois, por exemplo, imaginade, de infancias trans, non?
pois como que eso lexitima tamén, non? Que cando abordas ese tema, non? Pois porque hai libros sobre ese tema que falan dese tema, entón cada vez hai a ver máis tamén, o ciclo menstrual, quer dicir, cousas así concretas, non? Que podamos aportar, ou tema de familias diversas, ou temas de empoderamento de nenas, ou de todo, non? De economía feminista e tal. Entón, ter esa bibliografía a man penso que é importante, non? Para as persoas, para os colectivos, para os centros escolares, para todas as institucións e tal. E logo o que xenera o espazo, non? Que vos decía tamén a propia dinámica que se xenera de que aquí se fagan eventos, non? Porque é unha maneira de difusión, pero tamén de posta en contacto de xente que está en diferentes cousas e que tamén entra en contacto unhas con outras. Pois recoméndovos moitas, por exemplo, María Reimóndez, que ten ademais publicacións en todo, en poesía, en narrativa, en xuvenil, en infantil, en ensaio, en todo, claramente feminista. Por exemplo, Susana Sánchez Arins tamén, que tamén ten agora en xuvenil e ten tamén poesía e narrativa de adultas. Andrea Barreira, tamén moi interesante. Eva Menjuto tamén, Marilar Aleixandre, que sería máis clásica, non? Que todas estas que ou máis consagrada, ten máis tempo destas que vos estaba dicindo, bueno, tamén María Reimóndez e tal. Hai unha autora que para non ser unha das imprescindibles de novela, sería para un pouco máis adulta, pero penso que tamén para juvenil, que é Begoña Camaño, que publicou 2 libros, morreu moi nova, que é unha activista xornalista feminista galega, en donde ten 2 libros publicados, que é Circe o prazer do azul e Morgana en Esmelle, non? E non só, por exemplo, o de Circe o prazer do azul é un libro como de que temos que ler imprescindible? Este é o primeiro, non? Un deles, vamos. Entón, por eso, esa tamén recomendaríamos. Emma Pedreira, Neve Barros, que acaba de sacar un libro, a máis que escribiu con 14 anos, Identidade, que está super ben. Lara do Pazo, que tamén sacou un libro moi interesante. Temos algún autor, sí. O sea, aínda que a maioría de libros que temos son de autoras, temos de autores evidentemente que encaixen no noso fondo, non? Entón, normalmente, ou tema LGTB, o sea, autores que entran dentro do tema LGTB, ou que se cuestionan o tema da masculinidade, sobre todo. O sea, ao mellor tamén hai algúns que aportan o feminismo, pero normalmente os que temos están neses 2 ámbitos. Ben, nos recomendamos en castelán Feminismo para principiantes, de Nuria Varela, que é así un libro bastante accesible, pero bastante completo tamén, que fala da teoría e tamén da historia e tal, así como un manual básico, non? De feminismo. E en galego recomendamos Feminismos, de María Reimóndez e de Olga Castro, que tamén é tipo manual e traballa os feminismos desde Galicia, pero para todo o mundo tamén. O sea, non é solamente o feminismo europeo, non? Que se suele, o occidental, europeo e yanqui, que suele ser o que máis, parece que é o único que hai, non? Pero non, estas tamén traballan os feminismos en Asia, por exemplo, en África, en Latinoamérica e tal, é moi interesante. E funcionaría eso a tipo de manual, porque logo tamén cursa con ciencia, con economía, tal, entón está aí interesante. Pois que se lean libros de autoras galegas, que é importante ler as autoras, é dicir, aparte de falar delas ou de coñecelas, coñecer a súa obra, acercarnos á obra delas, non? Que hai un montón de lecturas diferentes, non? E de todo, entón, que está ben que as leamos todas.